Bueno, pois, bos días a todos, iniciamos o pleno. O punto número 1 sería aprobar que se proceda das actas de sesións anteriores, que son as actas dende o 23 de xaneiro de 2024 ata o 31 de maio de 2024. Non habendo máis actas redactadas, por eso viñeron a pleno. Queredes votalas de forma individual, de forma conxunta? Geli. Que dice? As actas, se queredes votalas de forma individual ou de forma conxunta? Individual. Eu prefiro individual. Vale. É o que di a lei, vamos, normalmente. Pois, imos a votar de forma individual. A primeira que o 23 de xaneiro, que era o sorteo de compoñente das mesas electorais para as eleccións autonómicas galegas. Ausentes Alejo Vidal e José Ricardo López. Algo que comentar? Sí. A mí me gustaría explicarle el sentido de nuestro voto, teniendo en cuenta que en su día el pleno ordinario lo teníamos para finales del mes de agosto, el cual usted nos manda un escrito culpando a la secretaria interventora y diciendo que no había asuntos conclusos, cuando después hemos visto que eso no era así, que la secretaria estaba en su puesto de trabajo, que había asuntos conclusos como la aprobación de actas o el regulamento. No entendemos el por qué no ha convocado ese pleno y ahora nos aparece aquí con este pleno donde viene un pleno extraordinario que usted sabe perfectamente que por ley un pleno extraordinario no puede sustituir a un pleno ordinario, que, como bien sabe, en un pleno extraordinario no pueden venir actas, no pueden venir ruegos y preguntas, no puede venir resoluciones, no puede venir asuntos urgentes, y pretende que nosotros demos por bien realizado este pleno, cuando usted, al igual que yo, sabe que un pleno no sustituye a otro. Puede ser que usted convoque un extraordinario con los puntos, por ejemplo, el punto 2, el punto 3, el punto 4, el punto 5, el punto 6, los siguientes expedientes. Ahora, sabe perfectamente que ni aprobación de las actas, ni asuntos urgentes, ni ruegos, ni preguntas. Entonces, a nosotros nos obliga, después de 6 años que llevamos con cosas absurdas que usted realiza, pasándoselas, advirtiéndole, llegamos al punto de que le dijimos que no le íbamos a aprobar nunca más un REC, porque ya lo había tomado como norma. Sabe que tenemos varios plenos ya en el TSJ, que ya estamos por no convocarlos en tiempo y forma, o por hacer lo que usted considera que debe de hacer, y hemos llegado al punto de que, señora alcaldesa, cuando algo es ilegal, no se lo vamos a aprobar. Hay un informe que se le solicitó a Secretaría para saber si este pleno, aunque sabíamos perfectamente que este pleno es ilegal, quisimos cerciorarnos y hay un informe que se le solicitó a Secretaría donde dice que realmente este pleno no cumple. Por ello, no es que estemos en contra de las actas, sino que vamos a votar en contra porque no vamos a ser cómplices de la realización de este pleno. Es usted la que nos obliga a votar en contra de estos puntos del pleno, porque, como le vuelvo a repetir, usted lo sabe exactamente igual que lo sé yo, que este pleno es ilegal. Convoque un pleno extraordinario con los puntos que tenga que convocar, pero no nos venga con que convoca un pleno extraordinario que es sustituto del ordinario. No, señora alcaldesa, o es ordinario o es extraordinario. No cabe la sustitución. Entonces, usted tomará las medidas que tenga que tomar. Yo ya le digo que nosotros en este pleno no vamos a votarle a favor, porque es que sabemos perfectamente que es un pleno totalmente ilegal. Es un pleno extraordinario. En los plenos extraordinarios no caben ni asuntos urgentes, ni ruegos, ni preguntas. Entonces, sabe ya cuál va a ser nuestro sentido del voto. Nos dijo en su momento, pues eso, que los asuntos no estaban conclusos y vemos que muchos de los asuntos que vienen, de los expedientes incluso que vienen aquí,
Es que tampoco están ni informados, no han venido en su día a dar cuenta de ellos. No, las cosas, señora alcaldesa, sabe que no se hacen así. Hágalas bien, porque se lo advertimos ya hace mucho tiempo que las ilegalidades las aprueba usted, nosotros no. ¿Sí? Sí. Además, aclarar que ayer pudimos ver con asombro y sorpresa cómo hablaba usted de que iba a esperar a ver qué votábamos en la oposición a la aprobación de subvenciones. Sabe usted que en el acta, en el orden del día, que usted pudo haberlo metido si hubiera convocado un pleno extraordinario, según marca la ley, podía haber convocado un pleno extraordinario con todos esos puntos menos otros, y usted no tiene metido lo de las subvenciones, que anunció ayer a bombo y a platillo. No lo tiene metido en ningún punto del orden del día. No hay documentación al respecto de nada. Si usted quiere dar esas subvenciones, lo que pasa es que usted está claro que no las quiere dar. ¿Por qué convocó el pleno hoy? Porque no acabó de hacer y meter ese punto de las subvenciones y convoca el pleno el miércoles. ¿Cuál es el motivo de que usted salga a la prensa diciendo que mañana vamos a votar un punto que no está metido en este expediente, que yo me imagino, ¿vale?, que usted pretende meterlo en asuntos urgentes, pero asuntos urgentes en un pleno extraordinario, sabe que no hay, pero usted pudo meter el punto ahí como el resto, diciendo aprobación de las subvenciones? ¿Por qué no quiso? No quiere, ¿verdad? Bueno, nosotros le vamos a proponer que retire este pleno, que lo deje sin efecto y que convoque el pleno que le solicitamos, ¿vale?, la tercera parte de los concejales de este, según marca la ley, y que proceda a aprobar este pleno. Porque además usted nos lo denegó diciendo que no era el pleno el órgano competente para aprobar las subvenciones. Y sin embargo ayer en la prensa sale diciendo que espera que la oposición sea responsable y aprueben el pleno. Primero, no hay nada que aprobar porque no viene ahí, y segundo, le leo su informe, su respuesta. Se la leo. Tendo en conta que o acordo cuya adopción se propón non é unha competencia plenaria, desestimo a solicitude de convocatoria de pleno extraordinario. Motívase a desestimación en que se trata dun asunto que no que a competencia non é do pleno da corporación, senón da alcaldía. Señora alcaldesa, póñase de acordo. Por si é da alcaldía, por que non aprobou as subvencións? Se non é da alcaldía, por que non convocou o noso pleno? Eu, e que conste para que poida demostrar vostede que realmente quere pagar as subvencións, vale? As subvencións, todas estas coas que están esperando, e que nós no mes de setiembre lle fixemos unha solicitud a petición delas con un punto único da orden do día, ten aquí. Si ten a voluntad, suspenda este pleno, convóquenos un pleno extraordinario urgente que pode usted con este punto para dentro de media hora. Nos imos tomar o café e esperamos que recibir a notificación, convoque o pleno e nos vamos a votar a favor. E queremos ver que é o que vota vostede. Xa. Vale, pois en resposta ás dúas. Por un lado, xa sabe perfectamente, como le dixen na xuntanza dos portavoces, que foi convocada primeiro o martes, antes de realizar a convocatoria o mércores. A xuntanza era para o martes, pero vostedes incluístes un escrito dicindo que propoñíades facelo xoves e venres pola tarde, intentando impulsar a participación, que estivéramos todos. Fíxose o venres pola tarde para consensuar de forma conxunta o plan estratégico de subvencións nominativas que é obligatorio para poder facer o pago. Así o demostra varios informes da Secretaría de Intervención onde di que os planes estratégicos son obligatorios para proceder ao pago. Nós, con toda a bondade de que participáramos de forma conxunta, nesta xuntanza informouse de que estábamos abertos a adaptar o plan estratégico, que non tiñamos ningún problema,
pola súa parte, en vez de facer aportacións, o que fixo foi intentar crispar, intentar falar de outros temas que non viñan ao caso. Eso por un lado, a nosa bondade foi esa. Como martes non pudestes acudir aquí á reunión, e o mércoles tiñanse que facer a convocatoria, porque a convocatoria ten que ser con 2 días hábiles de antelación, e, por lo tanto, xa como informamos aquí na xuntanza, a maneira de incorporar no pleno sería vía ausente. Xa informamos que había que votar a ausencia e despois de votar a ausencia... Señora alcaldesa, non minta. Por favor, pode respetar cando termine de falar, eu esperei a que falasen vostedes. Agora, por favor, respeten agora o meu turno da palabra. Entonces, que había que votar a ausencia, obviamente, como son todos os asuntos urgentes, e despois votar as propostas, que as propostas que falamos aquí na xuntanza foi ese plan estratégico obligatorio e que non se pode demorar, porque ao final son trámites administrativos que temos que facer, o tempo apremia, e despois tamén outra proposta que era o cambio do nome do Colexio de Soutelo de Montes, pasando a chamarse Avelino Cachaceiro. Eso por un lado. Despois, con respecto a que decides que é ilegal, eu invito-vos a poñer un novo recurso. Como xa fixestes, nun caso parecido de un pleno ordinario que se convocou e que se fixo a través dun pleno extraordinario, e o recurso o puxo Belén Cachafeiro Anta e a sentencia foi desestimatoria. Vostedes está no TSJ ahora mismo, señora alcaldesa. Está no TSJ. No, bueno, no. Que vostede ten que gastar cartos deste concello para informar e intentar que non lle, sabes, defenderse deso. Porque a lei é a lei. Pois é unha pena que vostede perda o tempo, e sigo eu con meu turno de palabra, poñendo recursos, facendo gastar gastos a este concello, cando que se fai é intentar consensuar, traballar por e para os veciños, vale? Entón, este pleno, como non se fixo o mes de agosto, xa se justificou os motivos, que non vou a volver a reincidir, como somos transparente, o que fixemos foi incluir as actas, incluir a resolución de alcaldía todas que había, incluir robos e preguntas para darvos a vostedes a posibilidade de facer esos robos e preguntas, e obviamente, pois aquí a imaxe que estamos intentando reflexar é transparencia e consenso entre todos. Vostedes poden dicir o que queiran, esa é a realidade. Eu vou dicir, se non están de acordo e consideran que temos que invertir máis cartos en defender recursos, pois vostedes verán. Creo que os cartos estarán máis invertidos e mellor, pois eso, nos colectivos das asociacións, etcétera, en cousas que son polo benestar dos veciños do concello de Forcarei. E con isto, non, vostedes aquí o seu turno de palabra, continuamos co pleno, porque que este asunto, esta motivación, agora deixemos o turno de palabra, eu digo a miña resposta, pero estábamos no punto número 1, a aprobación se procede das actas de sesións anteriores. Por lo tanto, imos a proceder á votación das actas. Como dicía, a acta do 23 de xaneiro, que era correspondente ao sorteo de componente das mesas electorais, ausentes, digo ausentes por se queres abstervos, que é don Alejo Vidal Moreno, don José Ricardo López. Supoño que non tendes nada máis que dicir, non sei se é algo por a vosa parte. Non, nada máis. Vale. Entón, votamos, votos a favor, votos en contra, o seguinte pleno... Non queda aprobada, por favor, señora alcaldesa, díganos cal é o resultado, porque que non... Pois non quedan aprobadas as actas. Non quedou aprobada. Esa. 23. 23 de febrero de 2024. Así non podemos seguir. Si, a mellor se está todo. A mellor non tengo organismo cambio de horario. Esperamos un momentiño.
debería estar solucionado. Vale, continuamos. 23 de febreiro, non hai ausentes. Algo que comentar? Sí. Volver a decirlle o mismo, que imos votar en contra, polo mismo motivo. E aparte de decirlle, señora alcaldesa, que ás veces as mentiras teñen as patas moi cortas. Acaba de decir fallo un pouco que non temos vontade, que vostede nos convocou a un pleno. Recórdolle que ese tema se É que, estoulle falando da acta, do motivo de por que lle imos votar en contra. Porque vostede convocounos, fixo unha resolución e convocounos a este pleno o martes ás 2:30 da tarde. E, pasados 15 minutos, señora alcaldesa, chegounos outro mail dicindo que estábamos convocados a unha reunión de portavoces. Entonces, señora alcaldesa, non é como acaba de explicar vostede. Non era primeiro a xuntanza de portavoces para despois e por iso non o pudo meter o pleno. Non, mentira. Convocounos a un pleno extraordinario o martes ás 2:30 da tarde, coa orden do día que temos hoxe aquí. O sea, non lle bote a culpa outra vez o PP, que é o que acaba de decir, que non puidera meter no asunto urgente o das subvencións, porque nos habíamos dito de cambiar a convocatoria de portavoces. Non, señora alcaldesa. A convocatoria apareceu o martes ás 2:30 da tarde. E ás 2:35 ou ás 2:45 mandounos a convocatoria da xuntanza, vale? Para ese mismo día. O cal, nos dixemos que ese día non podíamos, que podíamos o jueves ou o viernes, vale? Pero non diga que non o meteu na convocatoria porque nos cambiamos a fecha, porque o pleno xa estaba convocado antes de mandar vostede o comunicado da Xunta de Portavoces. Pero bueno. Como vostede di, as mentiras pónense... Sí. Que as hacen moi cortas, non? Sí. A convocatoria está aquí, é do 25, que é mércores, non martes, mércores. Vale, señora alcaldesa. O resultado é o mismo. Algo, non é o mesmo. A convocatoria da xuntanza foi o luns para o martes. Mire, pero que presa tiña facer o pleno hoxe? Por que non fixo mañán o pasado? Mire, por que non? No. Se aquí hai vontade de sacar as cousas adiante que non hai. Si tena aquí, na súa man, suspenda este pleno e convoque inmediatamente para dentro de media hora un pleno extraordinario con este único punto da orden do día. Un pleno extraordinario urgente, que estamos dicindo, estamos todos aquí, en media hora, non ten problema ningún en notificarnos unha orden do día. Faise en 5 minutos, señora alcaldesa. Se non quere facer, é outra cousa, pero aquí ten, eso é o que demostra que ten ganas de facer vostede. Enredar. Como se nota, vostede sabe perfectamente que os 105.000 euros nos orzamentos do 2024 é unha proposta totalmente inviable. Totalmente inviable. Pero a de onte de canto era? Estamos falando de incorporación de remanentes que estamos a espera de terminar os informes para aprobar a incorporación de remanentes dos aforos. Nos aprobamos aquí as concesión e cando teña liquidación aproba a incorporación de remanentes. Aprobe as concesións das subvencións, señora alcaldesa. Non quere, verdad? Non é que non queira, é que hai que esperar os procedementos que vostedes falan. Vostedes saltarse todos con este pleno extraordinario. Agora mesmo hai que esperar a que terminen os informes. Quedan 2 informes, dos 3, despois a aprobación da alcaldía da aprobación da liquidación. Unha vez se aproba a liquidación, que esperemos que sexa nada dentro dos días, que seguramente vos convoquemos a un pleno urgente para dentro que tan pronto teñamos, para facer a proposta de incorporación de remanentes, que non ten que ver, o sea, son os 2 pasos obrigatorios, o plan estratégico, a incorporación de remanentes e despois os convenios. Son 3 pasos que hai que seguir. Plan estratégico, incorporación de remanentes dos aforros, que eso tense unha vez que a liquidación 2023, que é os ingresos e os gastos por 2023,
e a interpretación por parte da Secretaría Interventora nos informes que verán reflexados e, unha vez que teñamos esos datos, farase exclusivamente, tal e como nos comprometimos na reunión coas asociacións, de incluir nesa incorporación de remanentes as subvencións dos colectivos que xa aprobamos o ano pasado no pleno. E que despois quedou pendente porque había alegacións, que é a Escola de Fútbol, Base Terra de Montes, e a Banda de Gaitas do Concello, e a Banda de Música, e as dúas AMPAs, a Fundación Galicia Verda e o Observatorio Astronómico, que é o que se levou o ano pasado. Despois, dentro do plan estratégico, xa vos comentei, que cabe a posibilidade tamén de ir modificando e incorporando, por exemplo, outras subvencións de outros colectivos. Vale. Entonces, continuamos coa votación da acta do 23 de fevereiro de 2024. Votos a favor? Votos en contra? Non se aproba. Pasamos ao pleno do 15 de marzo de 2024. Tamén foi... non hai ningún ausente. Recoñecemento de extrajudiciais, algo que comentar? Sí. Miren, sobre o que estábamos falando do plan estratégico que fala vostede, isto é unha ocurrencia que tuvo vostede, porque vostede tuvo unha reunión coas asociacións en donde vostede lle dixo, están elas aquí, que o poden decir, lle dixo que claro, que o pleno noso non era legal porque vostede non era o pleno quen aprobaba as subvencións, era vostede, por resolución da alcaldía. Entón, iba a firmar un convenio con cada unha das asociacións, iba a mandar un borrador e xa vostede firmaba todo eso. Do plan estratégico creo que non souperon nada. Creo que se enteran como a nós, pois, estes días na prensa. Pero volvolle a insistir, señora alcaldesa, que si quere e ten vontade de sacar adiante as subvencións e utilizar isto para salvarse vostede de que non empezou, porque todo isto chegamos a setembro porque non solicitamos o pleno, porque senón chegamos a diciembre. Por que non fixo en xaneiro? Xa o ano pasado lle dixemos que está esperando o mes de setembro, porque non fai en xaneiro, en febreiro, en marzo. Temos que chegar nós coa iniciativa para que vostede despois veña e se saque da chistera cousas. Pero eu volvo a repetir que suspenda este pleno, convoque un pleno para dentro de media hora que estamos todos aquí e aprobamos a concesión das subvencións. Aprobamos a concesión das subvencións. Eso non é así, non diga tonterías. É que, para empezar, está dicindo que dixen as asociacións que dependía da resolución da alcaldía o tema de incorporación de remanentes. Eso non é así. Que dependía que non se fixera ese pleno... Señora alcaldesa, usted díxolle ás asociacións que non necesitaba nin a firma da secretaria nin que o pleno aprobara eso, que era usted a competente. Non me diga que non, porque están as asociacións aquí e van a corroborar o que eu digo. Se me deixa falar. Para empezar, a convocatoria que vostedes solicitaron é competencia convocatoria de alcaldía. A convocatoria é competencia de alcaldía. Vale. Despois hai que traelo a pleno. Entón, a pleno que o ten que atraer é a alcaldía. Despois ten que aprobalo o pleno. Pero a competencia é da alcaldía. E volvo a dicir que esa proposta non sirve de nada. Porque unha vez que estea a liquidación aprobada, farase un expediente de incorporación de remanentes, polo que esa proposta non sirve de nada. Vamos a ter que facer igualmente a incorporación de remanentes. Sí. Mire, no artigo 46.2 da lei 785... Déixeme terminar de falar. Vale. Unha parte eso. O que dixen que quen firmaba era a alcaldesa, eran os convenios. Os convenios
Unha vez feito, aprobado polo Pleno o plan estratégico, que ten que aprobar o Pleno, unha vez incorporado os remanentes, que é competencia de alcaldía convocalo, e despois aprobalo o Pleno, pois os convenios sai cousa da alcaldía firmalos xunto coas asociacións. Non lle dé voltas, non lle dé bolsas e manipule a información. Volvo a dicir, é cuestión de bondade pola vosa parte votar a favor. Se non queredes, decides que é ilegal, bueno, só dixestes unha vez, xa puxestes un recurso e xa perdestes. Señora alcaldesa, ten no TSJ, xa yo dixe. Bueno, vale. E ten outro no contencioso. E invito, só que siga xogando, que poñan un novo recurso. No, siga, no, unha vergonza. as asociacións que estén aí esperando. Pareceme unha vergonza. Non hai problema. Pareceme unha vergonza que se tiren os cartos desse xeito, porque volvo a dicir, con vontade política podense sacar as cousas adiante. Por eso se fixo unha xuntanza de portavoces, o cal pareceume a vosa intervención por parte do Partido Popular pois moi mala, increíble, porque dende o minuto 1 o que intentaron vostedes facer é crispar e intentar boicotear a reunión, sen poder chegar a acordos, sen propostas pola súa parte. Pola nosa parte, dixemos que estaríamos tamén dispoñibles o fin de semana para as consultas que quixerades facer, as dúdas que quixerades resolver ou as modificacións e adaptacións que quixerades facer no plan estratégico. Vostedes xa dixeron, non, sábado e domingo quedar. Como ímos a quedar sábado e domingo? Non lle dixemos iso, señor alcaldesa. Nin de coñas. Eso non lle dixemos. Menos mal que está grabado. Bueno, menos mal que está grabado, señor alcaldesa. Menos mal. Bueno, sí. Menos mal. E despois, por encima de facer a convocatoria o venres, porque así vostedes o fixeron, por encima, unha das concelleras, das portavoces, pois dixo que non quería perder o tempo aquí, falando destos temas tan importantes, que era autónoma e que tiña que marcharse. Entonces, por alusións, creo que debería de deixarme falar. Entonces, por alusións, pero bueno. Non digan cosas que non son, porque dende o minuto 1 non mostrades ningún tipo de respeto hacia os veciños nin hacia esta corporación. Por alusións podo falar? Sí. Gustaríame decirse, señora alcaldesa, que é que de verdade, que usted diga o que está dicindo, si é verdad que eu dixen que me marchaba, que era autónoma e que estaba perdendo de traballar. É verdad, señora alcaldesa. Pero o que non é verdad é que eu dixera que era para perder o tempo. O que lle dixen era que ese plan estratégico aparecía sen informes por ningún lado, nin de secretaría, nin de asesores, nin de tesorería, por ningún lado. Non había ningún solo informe. Que levamos 6 anos escoitando aquí e vendo as súas chanchulladas e as súas ilegalidades e que nós necesitábamos tempo para ler eso. O cal vostede decía que non facía falta, que eso xa estaba informado, e dixenlle varias veces que non. Como non entramos a acordo, porque vostede sí, aquí viñamos a falar, señora alcaldesa, cando lle digo que vostede quere escoitar, no momento que lle din algo que vostede non quere escoitar, entonces xa son unha maleducada ou non, como era, non son receptiva. Non sei, mire, entonces, volvo a repetir, sí, é verdade que dixen que me marchaba desa reunión porque non estaba escoitando nin atendendo nada do que lle decía. Se a vostede lle pareceu mal, eu sintolla moito, pero é que, e faime gracia, aparte, ahora xa, entrando neso, porque digo dos asesores, porque polo menos viñera firmado polos asesores que asesoran a vostede. Preocúpalle moito os cartos que se gastan, pero estas asociacións probablemente o ano pasado e o anterior, se vostede non gastara os cartos onde non debía, poderían haber cobrado, porque mire, no 2022 gastouse en Vento Abogados 2.000 euros para facer un estudio de realización dun informe dun expediente de axudas municipales de apoio ao estudio, porque claro, como o informe de secretaría non lle interesaba, pideullo a esos abogados. En Vento Abogados volveu a gastar 847 euros para os bonos comercio. Puntos das actas. Sí, pero que acaba de decir fai un rato que para gastar, vostede pode decir o que queira, que claro, que sigamos nós
denunciando que para gastar os cartos. Que se tiña os puntos das actas. Vale. Despois, en robos e preguntas... Non, en robos e Hai preguntas robos e non as hai. Eu digo que a vontade política é non gastar no que non se debe. Pricewater 4.000, Pricewater 1.800, Infoconsulting 1.200, Infoconsulting 1.200... Bueno, en total, no 22 gastouse vostede 42.900 euros en asesores e abogados. No 2023 volvemos o mismo e gastouse exactamente 33.000 euros. Este ano, en enero, 4.500 euros en Pricewaterhouse. Siga así, pero claro, eses cartos salen de outras partidas. Entonces, como van cobrar as asociacións se vostede dedícase a buscar informes externos que ainda por riba dinlle o mismo que os outros e non paga? E quere que nos fiemos de vostede? Cando nos trae un papel, quere tomarlle o pelo a quen? Que me intente tomar a min, dame igual. O que me dá rabia que intente tomar o pelo os veciños e as asociacións con un plan estratégico que non está informado por ningún lado, que venos a decir aquí que despois hai que facer igualmente unha incorporación de remanente e por eso non se vota o noso. O sea, o que lle están pedindo é algo urgente que se fai rápido, vale? Solo falta incorporación de remanente, igual que no seu plan estratégico, porque non ten cartos, señora alcaldesa. Entonces, eso hai que facelo igual, aparte dos informes, porque non pretenderá, volvo a repetir, que firmemos nada, que votemos, nada que este sin informar. Faga as cousas ben, se quere que llas votemos. Vostede pretende que lle votemos as cousas porque vostede o di, como durante 6 anos non fixo ningunha ilegalidade, comportouse sempre de maravilla, fixo as cousas como hai que facelas como marca a lei, entonces... Pero é que non é o caso. Non é o caso, señora alcaldesa. E volvo a repetir, estamos nun pleno totalmente ilegal. Marca a lei. Non hai cobertura legal para recurrir a ausencia como xustificante para resolver sobre asuntos non incluídos na orden do día, nas sesións extraordinarias, conforme preceptos xurídicos de diáfano contenido. É o que pasa cos asuntos urgentes. Solo por falarlle dos asuntos urgentes. Nun pleno extraordinario. Podolle falar do resto. Pero é que empeñase en facer as cousas como vostede quere, non como marca a lei. Sí, é a alcaldesa, é a presidenta. Sí, hasta aí estamos todos de acordo. Pero primeiro a lei e despois o resto. Sí. Perdón, un momentiño, que quero responder porque está... dicindo que as asociacións e os colectivos non responderon, non cobraron, porque non hai cartos. Recórdolle que sempre fixemos incorporación de remanentes para pagar aos colectivos e asociacións. Por que incorporación de remanentes de aforros dos anos anteriores? Porque nos orzamentos de 2019 que temos do anterior goberno do PP solamente había 15.000 euros para as asociacións. Se quere, digo yo que cobraba cada unha das asociacións. Seino perfectamente, señora alcaldesa. Por favor, déixeme, por favor, poden guardar silencio. Poden guardar silencio. Sí, disculpe. Estaba falando co teniente alcalde. Como lle estaba dicindo, é que o motivo de non cobrar as asociacións saben perfectamente que non foi ese, que foi por outro. Sabe perfectamente que a incorporación de remanentes levamos facendo polo sueldo de Bea e de Roberto. E sabe perfectamente que o estamos facendo porque nos vosos orzamentos de 2019 que estamos prorrogando solamente había consignados 15.000 euros. Nos fomos aumentando e que a día de hoxe son máis de 30.000 euros porque as subvencións cobran bastante máis do que vos estabades pagando. E non cando cobren, máis, mentres cobren non diga non iso, solamente señora que cobren alcaldesa. máis, senón que tamén se incluíron novas entidades como son as AMPAs. AMPA de Forcaré e AMPA de Soutelo de Montes. Houve cambios, houve modificacións. Entonces non digan que ese foi o motivo porque non é así. Por outro lado, tamén decirle que a proposta está firmada por min, obviamente, porque é unha proposta de alcaldía. Como todas as propostas de alcaldía, firma a alcaldesa. Non están infirmadas. Todas as propostas de alcaldía están firmadas por a alcaldesa. Vale, e despois, tal e como lle dixen na xuntanza, os asuntos urxentes, por eso son asuntos urxentes, e hai que demostrarlo, non teñen informes, porque son urxentes. O que sí hai que incorporar na proposta de acordo ao pleno
que posteriormente a súa aprobación se incorporarán os informes perceptivos por parte da secretaria interventora, que foi tamén o que lle dixen na xuntanza. Deixen de mentir, deixen de manipular e sexan conscientes co que estades facendo. Sí, por favor. Sí, é só unha cuestión de forma, ya que estamos no punto número 1, aprobación de actas. A mí parece un debate interesante e tal, pero vamos a levar as cousas con orden. A aprobación de actas é aprobación de actas, aprobadas actas, non aprobemos as actas, e cando cheguemos ao punto 11, debatiremos isto, que me parece interesantísimas todas as aportacións que estado facendo, pero eu tamén quero dar as miñas aportacións, pero gústame facer as cousas por orden. Estamos no punto número 1, aprobación de actas, despois ven o 2, o 3, o 4, despois virá o 11, onde todos diremos o que teñamos que decir neste punto, porque eu creo que estades adiantando os acontecementos e debatindo sin sentido. O seu discurso está moi ben, señor concelleiro, pero acaban Non de lle diga a decir... palabra, por favor, que pida a palabra empeza- igual que o resto dos concelleiros. Pois vou yo dicir despois. Vale, entonces, pareceme correctas as palabras do teniente alcalde e vamos a proseguir como dixen, porque así é como ten que ser, hai que falar dos puntos que van para a aprobación, vale? Hai que ceñirse os temas dos puntos que se van a votar. Pleno, sesión extraordinaria, 15 de marzo. Votos a favor? Votos en contra? Non se aproba. Acta do 21 de marzo. Ausente Roberto. Relacionada con información económica e financiera. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Non se aproba. Acta da sesión extraordinaria 8 de abril. Vale, era relacionado co debate da votación da proposta, unha proposta que se había feito, modificación do punto 6 dun pleno extraordinario que había solicitado o Partido Popular. Votos a favor? Votos en contra? Non se aproba. Acta do 26 de abril de 2024, reconhecimento extrajudicial de créditos. 26 de abril. Votos a favor. Votos en contra. Non se aproba. Acta do 13 de maio. Ausentes: José Francisco López, Alejo Vidal, Ricardo Villaverde, José Ricardo. Era relacionado co sorteo dos componentes da mesa electorais para as eleccións ao Parlamento Europeo 2024. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Unha abstención. Volvemos a repetir. 5 a favor, 3 en contra y el resto tienen que ser abstenciones. No. 3 en contra, no. O sea, 5 en contra. Estaban ausentes. No, a ver, Están ausentes, claro. Claro. Perdón. claro. 5 a favor, correcto. Volvemos a repetir a votación. Votos a favor. Cinco. No. A ver, sí, cinco, a favor, sí, 5 sí. a favor. Bueno, que no te diga. Sí, está bien. Votos en contra. Sí, sí. 3. Y Abstencións. 4. Ricardo. Alejo. sí, está bien. Os que non estuveron. Claro. Son 4. José Francisco, Alejo, Ricardo, José. Vale. Pues ¿a qué me salen entonces? A ver, A favor y no estaba en el pleno. votos. Sí, tú no estabas en el pleno. No, Es que votaste a favor. Es que digo José No Francisco. puedes. Claro. 4 a favor, Sí.
4 abstenciones y 3 en contra. Vale, o sea que queda aprobado. Sesión extraordinaria, 31 de maio, modificacións de crédito ausentes Lenca Trofeo Roberto Jorge Correa, votos a favor. Votos en contra. No, perdón, yo no. Otra vez. Claro. Votos en contra. E abstencións. Sí, máis Tú, bastante. 1, 2, solo 2. Sí, Sí. abstencións son 2. Solo faltaban Belén y Roberto. Aí está mal tamén outra vez. Decreto Rafa en contra. Ya está. Vale, entón non sai adiante. Non se aproba. Imos co seguinte punto. Expediente 815-2024, proposta festivos locais. Tendo en conta que lle corresponde a este Concello propoñer dous festivos locais, por esta alcaldía emítese a seguinte proposta, que sería primeiro propoñer como festas locais no Concello de Forcarei para o ano 2025 as seguintes datas: luns 1 de setembro de 2025, Los dos Dolores, e martes 11 de novembro de 2025, San Martiño. Segundo, remitir o presente acordo ao Servicio de Emprego, Relacións Laborais, Traballo Autónomo e Economía Social da Consellería de Emprego, Comercio e Migración da Xunta de Galicia. Algo a comentar? Sí, por a nosa parte queremos propor o cambio do 11 de novembro polo 24 de xuño, San Xoán, que este ano non é festivo, e comprensiblemente un dos días que máis tradición ten no noso Concello, en todas as parroquias, onde se celebran absolutamente todas as parroquias, incluída Forcarei, onde o ano pasado pois, se celebrou unha festa, eu creo que bastante interesante, a que entendo se lle quererá dar continuidade. Se realizaron solo permisos de fogueiras, houve 21 permisos de fogueiras concedidos, bueno, supoño que ainda habría algunha máis. Entonces creemos que é unha festa con unha tradición moi grande no noso Concello, onde é unha fecha tamén cos días moito máis largos, onde a xente aproveita moito máis os días e tal. Co 11 de novembro, onde os días xa son máis cortos, onde hai menos un movimento, onde hai menos interés. Entón eu pediríavos que reconsiderades pasar ese festivo po día de San Xoán, que eu creo que é beneficioso para absolutamente todas as parroquias, incluídas Forcarei. Eu supoño que a Comisión de Festas de Forcarei estaría máis que agradecida de poder ter o San Xoán libre. Entonces, non sei como vedes, eu creo que é un día moito máis interesante, non? Favorecense a todas as parroquias. Entonces, por a nosa parte, facer a proposta de que se cambie o 11 de novembro polo 24 de xuño. Eu o que che podo dicir é que calquer proposta dese tipo deberías falalo coa xente do pueblo, vale? E sobre todo coa xente afectada, que é o San Martiño da xente de Forcarei. Convocas as asociacións e os veciños e terás que facelo con tempo. Bueno, pero como non hai tempo... Eu creo que esta é unha decisión do Pleno, eu sei que sería unha decisión apoiada maioritariamente polas comisións de festas, pola veciñanza, é dicir, non estás quitando un día festivo, senón que tú estás cambiando, para un día que eu creo que é interesante para todo o mundo, é dicir, sigue estendo o teu festivo, e sigue estendo o festivo o San Xoán, xa che digo, 21 fogueiras se solicitaron o ano pasado, este ano, pois, vanse encontrar que o día seguinte ten que ir a traballar todo o mundo. O ano pasado era festivo. Algo máis que comentar? No, vou a repetir que tendo en conta que estamos nun pleno ilegal nulo, xa lle dixen antes que os nosos votos neste pleno non llemos seguir permitindo facer o que queira. Entonces, non llevamos a avalar as súas ilegalidades. Xa lle dixemos que todos este pleno o convoca como ten que convocar, ou senón
Eso, tío, hai que votar a proposta e o sí ou non. Se che deixa votala, as nosas non as deixa votar. Como non deixa votar? Bueno, Non deixa- informolle que este pleno non é nulo hasta que o xuez considere que sexa nulo. Vale. Por lo tanto, de momento, Vale, non é vamos. nulo. Por eso, continúe. volvo a informar. Continúa. Pode decir o que queira. Con respecto, bueno, pues a proposta de Roberto, parecenos interesante facer ese cambio do San Martiño do 11 de novembro para o 24 de xuño para o San Xoán. Entonces, imos a votar luns 1 de setembro de 2025 luns de Dolores e o 24 de xuño de San Xoán. Eu non son quen para dicirche que non facer o pleno, pero creo que se debe votar a proposta e se a proposta sai adiante, sí, e se non, pois, quedaría aprobado que viña na documentación. Non, pero a alcaldesa fai o que quere. É dicir, votar a proposta de A cambio, proposta de cambio de Roberto primeiro. Claro, bueno, pues entonces votamos a proposta. exacto. Vale. Votos a favor. Votos en contra. Pues queda aprobada a proposta. E agora se voto cambio. Volvemos a votar o cambio. Non, Sí, claro. Sí, sí. sí, non. Vale, la votos proposta. entonces la proposta do cambio. Votos en contra. Queda aprobado. Vale, seguimos. 3, expediente 128/2024, aprobación sin proceder, se procede da transferencia de crédito 5/2024. Esta é en relación a unha subvención solicitada e concedida a través da Xunta de Galicia, a Rede Natura, no que, bueno, pues a subvención é vía anual e que nos dá a cantidade total menos o IBE, que o IBE ten que poñelo pois o Concello, por eso se fai esta proposta de transferencia de crédito para poder habilitar o crédito e poder executar a obra correspondente a este ano e o ano que ven teremos que habilitar tamén pois, o crédito correspondente ao IVA do ano que ven. E a proposta da alcaldía primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito na modalidade de transferencia de crédito entre partidas de distintas áreas de gasto, no Vixente Orzamento Municipal de Gasto do exercicio 2024, prorrogado 2019, co detalle orzamentario que a continuación se detalla co obxectivo de completar a financiación do proxecto de recuperación da ruta das Fontes do Lérez, que sería unha transferencia de crédito de 3.142,24. Programa 170, Económica 619, Descripción, Administración General de Medio Ambiente, outras inversións, reposicións, infraestructuras. Esta modificación financiase con cargo a unha transferencia de crédito nos seguintes termos, que sería a aplicación do Programa 450, Económica 619, Descripción, Administración General de Infraestructuras, outras inversións, reposicións, infraestructura, 3.142,24. E segundo, continuar a tramitación do expediente conforme indicado no informe da Secretaria en relación á exposición e publicidade, así como a súa aprobación definitiva. Que isto é o mesmo que a publicación no boletín os 15 días hábiles, se non hai alegacións apróbase, se hai alegacións, pois habría que estimar ou desestimar as alegacións e convocar outro pleno. Algo que comentar? Non? Pasamos a votación, entonces. Votos a favor? Votos en contra? Non se aproba. A non aprobación desta incorporación de transferencia, obviamente, supón a pérdida da subvención de 40 e pico mil euros. Eran 20.000 euros para este ano e outros 20.000 para o ano que ven. Por lo tanto, non se poderá rehabilitar a ruta das Fontes do Lérez. Volvo a solicitarlle que convoque un pleno extraordinario urgente. Continúo. Xa lle dixen as miñas razóns que non sirve de nada esa proposta, porque hai que Perfecto. facer o expediente de incorporación Siga coa de súa. remanente. Siga coas Por lo súas. tanto, non sirve para nada. Siga coas súas, señor alcaldesa. 4.
Expediente 128/2024. Aprobación se procede a transferencia de crédito 6/2024. Responsabilidade patrimonial. Vale, son dous casos. Unha, pois, un vehículo que, unha rejilla que se levantou aquí no aparcamento, fastidiou a parte de abaixo dun vehículo e despois, mentre se fixeron os desgoces co trator, na zona da Devesa, romperonse uns tubos da Comunidade de Montes da Santa Mariña de Fresqueiras. Con respecto aquí, o aparcamento da rejilla, son 526,76 euros, e con respecto ao abastecemento domiciliado de agua potable e outros traballos realizados por outras empresas, que era relacionado co tubo da Devesa, que se rompeu executando os desguaces co trator, serían 151,25 euros. E a proposta da resolución, primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito na modalidade de transferencia de crédito entre partidas de distintas áreas de gasto no Vicente Orzamento Municipal de Gasto de Exercicio 2024, prorrogado 2019, co detalle orzamentario que a continuación se detalla co obxecto de dispor de consignación suficiente para o pago de dúas responsabilidades patrimoniais, expedientes 564/2024 e 649/2024, aprobadas por decretos número 2024-0275 e número 2024-0322. A incorporación serían esas cantidades, 526,76 e 151,25. Esta modificación financiase con cargo a unha transferencia de crédito nos seguintes termos, que sería no programa 450, Economía 619, Descripción, Administración General de Infraestructuras, outras inversións, reposición de infraestructuras, en total 678,01. E segundo, continuar a tramitación do expediente conforme indicado no informe de Secretaría en relación á exposición e publicidade, así como a súa aprobación definitiva. Algo que comentar? Sí. O noso voto vai ser a favor, pero, quería pedirlle se poden volver a arranxar, porque se volve a haber algunha solta, na subida á aldea de arriba en Soutelo tamén hai outra solta por onde pasan os coches e pode volver a pasar o mismo. Entón, por favor, que se arranxen esas dúas. Tomamos nota. Vale, votos a favor? Votos en contra? Non se ha aprobado. Pasamos ao número 5 de expediente. 128/2024, aprobación se procede de transferencia de crédito 7/2024, responsabilidade patrimonial con respecto a panadería. Isto é a sentencia, que a primeira sentencia se acabou dentro do primeiro momento, relacionada coa panadería. Houve varios recursos, agotáronse os recursos, e finalmente quedou a primeira sentencia, que nos pagamos cargo da reparación da carretera, a modificación que corresponde unha hora de 12.140,61 euros, e despois reparación da fachada que corresponde a 568,76 euros. Entón, a proposta de resolución, primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito na modalidade de transferencia de crédito entre partidas de distintas áreas de gasto no Vicente Orzamento Municipal de Gasto de 2024, prorrogado 2019, co detalle orzamentario que a continuación se detalla co obxecto a dispor das consignacións suficientes para o pago da responsabilidade patrimonial liberada da sentencia judicial 110/2023 e 93/2024, expediente 969/2020. E aplicacións de gasto que se incrementan, aplicación programa 153, económica 22699, vías públicas, outros gastos, obras na calzada, 12.140,61, 153.22699, vías públicas, outros gastos diversos, indemnización por reparacións, 568,76. Esta modificación financiase con cargo a unha transferencia de crédito nos seguintes termos. Aplicación programa 450, económica 619, Administración General de Infraestructuras e outras inversións reposición,
En total, 12.709,37. Segundo, continuar a tramitación do expediente conforme indicado no informe de Secretaría en relación á exposición de publicidade, así como a súa aprobación definitiva. Algo que comentar? Sí, solo de que data é a sentencia. Perdón? De que data é a sentencia? Pois non a teño aquí, pero deste ano. Pero se acabo de ler. O expediente 969/2020, pero esta é a proposta da alcaldía para a incorporación. Vale, é do ano 2023, porque o expediente é do 2023, e desde que... A sentencia deste ano. Eu preguntei de que fecha era a sentencia. Deste ano, 2024. De que mes? Non o sei, teria que mirar. Bueno, está claro que desde que se ditou sentencia hasta ahora, os veciños siguen esperando que se arreglen, que se arranxe eso, tarda vostede en traer ao pleno o expediente, perjudicando aos veciños, hai meses e meses, pero bueno, sí. Ahora, porque esperen uns días máis, non lle vai importar. Proceda a votar. Bueno. Sí, pola nosa parte, gostaríamos explicar o sentido do voto, de que vamos votar a favor de que se lle pague aos veciños, e de que se pagan as obras, e lamentar pois que no seu día hai moito tempo non se lle fixera caso a este concelleiro cando propuxo a solución que podía evitar que chegáramos a esta situación, que me cansei de repetila. Creo que hubiéramos evitado o problema, hubiéramos evitado, en primeiro lugar, o problema, en segundo lugar, a denuncia. A denuncia é o de menos. O máis importante hubiera sido evitar o problema de raíz. Por suposto que vamos a votar a favor de que se lle pague a uns veciños, como digo, unha sentencia. Procedemos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Non queda aprobado o pago dunha sentencia. Vale. Vale, neste caso, como estamos na parte resolutiva, procedemos cos asuntos urxentes. Como primeiro procede a parte resolutiva, que consiste en votar os asuntos polo que imos a continuar co punto de asuntos urxentes, que son 2, e que a aprobación do plan estratégico nos acaba de saltar 20 puntos, que é obrigatorio para poder tramitar o seu pago, o pero se saltó cambio do todos. nome do Colexio de Solteiro de Montes. Primeiro votarase a ausencia tendo que motivala. E unha vez aprobada a urxencia, votarase os puntos Plan estratégico de subvenciones, cambio de nome do Colexio de Solteiros de Montes. E a continuación, unha vez acabado a parte resolutiva, que é de votación, a continuación darase conta da renuncia da concelleira Ana Doval. Por lo tanto, imos a proceder á motivación da ausencia de cada punto. Ben, un sería o plan de subvención. Neste caso, ben determinada pola tramitación administrativa obrigatoria e urxente que hai que realizar por ser de especial interés para garantizar o funcionamento das asociacións deportivas e culturales que contribúen ao desenvolvemento económico e social do municipio coa súa actividade. E o segundo, que é o cambio do nome do Colexio de Solteiros de Montes para Avelino Caceceiro, a motivación da ausencia queremos que se aprobe no Consello da Xunta antes de que acabe o centenario. É un tema de trámite no que a secretaria non ten que informar. Por favor, se queredes comentar algo. E o anterior punto teño que informar. Sí, tamén. Está informado. Tal e como lle dixen. Teñen os concelleiros algunha documentación ao respecto, a non ser as dúas portavoces que asistimos á reunión. Os demais concelleiros teñen algo? Teñen informe jurídico preceptivo necesario para someter ao pleno? Axúdame a repartir. ¿Me podría explicar, señora alcaldesa, cómo se salta usted los puntos 7, 8, 9 y 10?
que están en la orden del día. Señora alcaldesa, ¿por qué se saltan los puntos 6, 7, 8, 9 y 10 que están en la orden del día que usted nos ha mandado? A vos isto parece vos normal? Isto a vos parece vos normal? Recibir a documentación durante o pleno? Parece vos normal, preceptivo? A documentación... Ahora, que facemos un receso para ler isto? Isto como se digiere? No, No, eso puede usar. no era solo Bueno, pues para nada, seguiré con la mano de No, no. Dale varios, sí. O sea, isto é increíble. Así nos conducimos aquí neste concello, señores. Mira, para vos tamén, igual. Podedes ler e resumir, nós estamos aquí. Isto é increíble. Podes fazer un trago, Javi? Sí, Que me sacan a garganta. déxame un... Señora alcaldesa, ha hecho una... Vale, dos preguntas, me dejó un hablar. momentiño, por favor. Pero se me dijo que sí, se me dijo que podía hablar. No, ainda non. Hombre, si antes cuando levanté... Ay, bueno. Informar que, dado que están dicindo que esta documentación a estás entregando agora, eso non é certo, entregouse na xuntanza que mantivemos o venres, tanto o plan estratégico de subvención nominativas como o cambio Esto é lo que do nos nome entregou do un día e Colexio de outro. Solter de Montes. Aquí Vale, foi non é entregado lo mismo. a Belén Cachafeiro, a Celines, María a Ángeles, por favor. Rafa, a Robert, e logo do PSDG estábamos José, Bea, máis eu. Foi o que foi entregado. É o único que cambia e que explica o da xuntanza, basicamente. Os Puedo antecedentes, hablar. que é a xuntanza onde se lles fixo entrega desa documentación Este documento é do... Este documento é do día 30. previamente. Sí, claro. Sí, porque sí, claro. fin de semana- Por favor, home, por favor, hombre. Esa A ver se nos documentación- centramos. Esa documentación entregouse o venres. Será-me que E avisar outra vez, asinouse hoxe a espera do fin de semana, tal e como lle dixemos, que estábamos a súa disposición para Siga así, adaptar señora o plan alcaldesa, siga así. estratégico como quixera. Siga así. Estuvéramos esperando sábado domingo. Sí, sí. Vale, entonces, Seguiré con la mano levantada todo el día. Cuando quieras. ¿sí? Sí, ¿puedo hablar ya? Sí. ¿Eh? Es que no la escucho, porque cuando la escucho después me dice que no. Mire, dos puntos, ¿vale? El primero, vuelvo a repetir, si esto ya era un pleno totalmente ilegal, cada vez vamos mejorando. Nos convoca un pleno con 12 puntos, de los cuales ustedes se acaba de saltar ahora, en la parte resolutiva, el punto 6, la renuncia de la señora concelleira. Se acaba de saltar en la actividad de control el expediente, el punto número 7, el punto número 8, el punto número 9 y el punto número 10. Eso se los ha saltado usted y se ha pasado, porque a usted le interesa más asuntos urgentes que lo ha puesto de número 11, que es la convocatoria que usted nos ha mandado, señora alcaldesa, que no la he hecho yo, A ver si ahora le va a decir también a los vecinos que están aquí que la convocatoria la hice yo. No, es la convocatoria con la orden del día que usted ha mandado. Y ya, hasta su propia orden del día, usted se la pasa por donde quiere. Por otro lado, nos acaba de entregar aquí una documentación diciendo que es la misma. Vale, mire, para empezar, no es la misma. Primero, la que nos dio el otro día es una hoja que pone unas hojas que ponen Concello de Forcarei, simplemente. No están firmados ni por la alcaldesa, como le dije antes, ni por ningún asesor, ni por la secretaria, por nadie. Son unas hojas que lo único que tienen es el sello del Concello de Forcarei. Eso el otro día. Donde en ningún momento habla de meter esto en el asunto urgente, ni tampoco lo habló en la reunión. Pero bueno, por un lado, nos acaba de entregar el otro diciendo que es el mismo, ¿vale? Y en este sí que ya pone expediente del Pleno 2024/10. ¿Qué dices? Sí, no sé, lo metería ella ayer, porque
En nuestra documentación no está. La fecha es de hoy, con lo cual lo metería hoy, ¿vale? Y ya pone procedimiento, asunto urgente. En este ni se habló del asunto urgente ni de nada. Motivo. Neste caso ven determinada pola tramitación administrativa obrigatoria urxente que hai que realizar e por ser de especial interés para garantizar o funcionamento das asociacións deportivas e culturais que contribúen ao desenvolvemento económico e social do municipio coa actividade. Mire, pero pasamos las hojas y volvemos otra vez a lo mismo. La única, sí, este lo ha firmado usted, este no lo firma nadie. No hay ni un solo informe, ni uno, en el cual nos diga alguien que esto es legal, que esto es posible. Usted lo único que nos, vuelvo a repetir, lo único que pretende es que nosotros le votemos algo a favor, que no sabemos ni si es legal, ni si no es legal, ni si se puede, ni si no se puede. Vuelvo otra vez con que nuestro pleno, que sería muy fácil realizarlo para que cobrasen, no se puede hacer porque la incorporación de remanentes, claro, porque aquí no hay que hacer incorporación de remanentes, tiene ya el dinero. No, señora alcaldesa. Mire, eu creo que as asociacións levan xa 2 anos en cobrar. Este ano, volvemos ao de sempre, xa non é cuestión de cobrar, é que a día de hoxe ainda non se lle concederon esas subvencións, porque estamos falando de incorporar remanentes, pero que a día de hoxe o normal é que vostede o 1 de xaneiro deste ano, polo menos, houbera aprobado a concesión das subvencións, que ni siquiera o fixo. Estamos falando de incorporar remanentes. Mire, é sencillo, a min preocúpanme realmente as asociacións, vostede dirá que culpa nosa porque non lle votamos a isto, pode decir o que queira. Se as asociacións a estas alturas creen que con este, chámalle plan estratégico, eu non sei xa nin como chamarlle, porque unha vez que se lee hai que botar as maus á cabeza, según vostedes son legales, pero tamén é legal este pleno. Creo que debería, o que lle decía a miña compañeira, no punto no que estamos, primeiro, non estamos no punto número 6, que no que deberíamos estar, ha saltado vostede todos os puntos porque quixo. Xa lle dixemos ao principio do pleno, dixenllo, que llevamos votar a todo o que viña neste pleno en contra. Vostede eu creo que pretende meter isto, no seu día pretendía pagarlle a Roberto máis a Bea e meteuno con outras cousas. Agora non sei que é o que pretende para meter isto nesta historia de pleno cando se lle dixo desde o primeiro día que se quería que o tema das asociacións fose nun punto solo, único, sen mezclar con nada. Vostede volve a facer outra vez o mismo, xa non só o mismo, meteo con 20.000 puntos, salta todos os anteriores, tráenos un plan estratégico. Señora alcaldesa, imos de votar en contra de todo. Dixémolo desde o principio. É un pleno ilegal. Non imos aprobar as súas ilegalidades, intentando trampear e botarnos a culpa de que non cobren, cando presentamos un pleno no seu día para que as asociacións poideran cobrar. Foi vostede quen non quixo convocar ese pleno. Acaba de decirlo fai un pouco, que é vostede a que non convoca. Bueno, pois se vostede non convoca, e agora volverá a decirnos aí, sabe Dios, non sei o que inventará desta vez, volverá outra vez cos remanentes, volverá outra vez co que nos mandou. A cuestión non o convocou, señora alcaldesa, pode convocalo aínda, poden cobrar, incorpore despois o que teña que incorporar, pero, señora alcaldesa, non nos veña con isto, saltándose os puntos do día dunha orde que nos mandou vostede. Non pretenda facer as cousas mal, faga as cousas legalmente, e cando faga as cousas legalmente, aprobaremos. Vale. Para contestar todo o que acabo de comentar, cousas legales, o plan estratégico é obrigatorio. Vou ler aquí parte dun informe, ¿no?, de outra subvención. En relación con la obligatoriedad de la asistencia del Plan Estratégico de Subvenciones, en vigor se incumple el artículo 8.1 de la Ley 88/2003 del 17 de noviembre General de Subvenciones,
que establece que los órganos de las administraciones públicas o cualquiera entes que propongan el establecimiento de subvenciones con carácter previo deberán concretar en un plan estratégico de subvenciones los objetivos y efectos que se pretenden con su aplicación, el plazo necesario para su concesión, los costes previstos y sus fuentes de financiación, supeditándose en todo caso al cumplimiento de los objetivos de estabilidad presupuestaria. Se trata de una previsión normativa que responde al principio de eficiencia en la gestión de los fondos públicos, así como también la vincula al cumplimiento de los objetivos de estabilidad presupuestaria de la Ley Orgánica 2/2022. Desde la aprobación de la Ley de Subvenciones ya se ha dictado pronunciamiento del Tribunal Supremo sobre el efecto de la falta de aprobación del citado plan. Bla, bla, bla. Sí, bla, bla, bla. Conclusiones del informe. En virtude do exposto, se conclúe que o expediente non cumpre co establecido na normativa vixente e, polo tanto, se informe desfavorablemente a convocatoria o borrador, que neste caso foi das bases para a concesión de subvencións, axudas e apoio ao estudio para o curso 2022-2023 no termo municipal de Forcarei, en concreto, no tocante a publicidade e inexistencia do plan estratégico de subvencións. Creo que queda claro que é obligatorio o plan estratégico de subvencións. Ata agora... Cantos anos? Ata agora, sí, cantos anos. Respóndolles agora mesmo. Sí. Quen fixo os trámites do pago das subvencións nominativas? Pois foron outros secretarios interventores que sustituíron as vacacións ou baixas da actual titular secretaria interventora. Cada secretario interventor traballa da súa maneira, interpreta e fai os expedientes a súa maneira dentro da legalidade, sempre dentro da legalidade. Estos secretarios interventores que aprobaron as anteriores subvencións nominativas hasta agora fixeron os trámites e os pagos sen solicitar o plan estratégico, pero dende aquí, cada un, como digo, fai o que corresponde e considera dentro da legalidade, sí que se nos vai a exixir un plan estratégico de subvenciones. Por lo tanto, volvo a dicir, non mezcledes as cousas, vale? Unha cousa é o plan estratégico, outra cousa é a incorporación de recursos e aforros que depende da aprobación da liquidación, que quedan pendentes uns informes para poder aprobar a través da posición da alcaldía e logo traer a pleno a incorporación desos remanentes e despois non digades o tema do plan estratégico, porque no propio plan estratégico xa ben explicado que as que se lle dan prioridade son as subvencións das que falei antes, 2020, 2023, 2024. O resto de propostas son a partir de 2025-26, 2025-2026. E, como vos dixen tamén, non temos ningún problema en modificar agora mesmo o plan estratégico e sacar o que vos consideredes. Pero, insisto, no plan estratégico que tendes aí nas vosas mans, ven na tabla a partir da páxina 17 que as asociacións, volvo a repetir, Escola Fútbol Terra de Montes, Banda de Gaitas do Concello de Forcarei, Banda de Música do Concello de Forcarei, Observatorio Astronómico, Fundación Galicia Verde e as dúas AMPAs, AMPA de Forcarei e AMPA de Souteiro dos colexios, van a ser as que se priorizan tanto no plan estratégico como aí podedes ver que pon anos plurianual 2023-2024 e as que se van a incluir exclusivamente na incorporación de remanentes tan pronto se teña a liquidación. Vale, entonces non manipuledes, por favor, esa información, porque non é así. Unha pregunta solo. Unha pregunta solo, e xa que están aquí as asociacións, a min gustaríame dirigirme a elas e preguntarlle, nesa xunta que tuestes, que a alcaldesa non nos invitou os portavoces, e que non asisteu a que nos convocamos e nos reunimos con vos, foi a única do Partido Socialista, non apareceu ninguén, pero nesa reunión que tuvestes con ela, en algún momento vos dixo que había que levar ao pleno un plan estratégico. No. Vale, solo eso. Moitas gracias. Nese momento, despois da reunión tamén que tivestes aquí, unha reunión, sen informarme a min previamente, sen falar comigo previamente, esa reunión que se fixo por parte do Partido Popular, a partir desa reunión dixéronse cousas como que non se iba a cobrar, xa as asociacións non iba a cobrar as relacionadas a subvencións relacionadas co 2023,
o sea, as facturas que tiñan para justificar que eso non o iban a cobrar, e falouse tamén posteriormente de que non existía un plan estratégico, por lo tanto que tampouco se podía facer ese pago. E de aí a razón polo cal, despois, obviamente, de asesorar xurídicamente, volvo a dicir, para facer ben as cousas, a proposta do plan estratégico, porque é que é obrigatorio. Claro. Tal e como lle lin, Unha pregunta a vostede, solo unha pregunta a vostede. A última subvención que cobraron as asociacións do Concello tiñan aprobado o plan estratégico? Que secretarios fixeron o pago? Dame igual. Que secretarios fixeron o pago? Señora secretaria, podo facerlle unha pregunta? Podo preguntarlle a secretaria? Podo lembrarlle... Non pode. Podo preguntarlle? Podo lembrarlle eu que pasou co pago das subvencións do 2022. Sí. Que estaba aquí outro secretario interventor e que se presentou vostede aquí para intentar que non se fixera o pago, porque vostedes dicían que ao pasar o 31 de decembro que xa o pago que non se iba a facer, que xa non iba a cobrarse as subvencións. En cambio, en 9 días, o 9 de xaneiro, coa incorporación deste secretario, en nada fixo o expediente e fixo o pago. E que pasou o día que estaba aquí tramitando, finalizando o pago? Presentouse vostede, incluiu 2 escritos por rexistro, intentando que o secretario interventor paralizase o procedemento, cousa que non conseguiu. Quería falar con él, para paralizar as... Bueno, hai testigos. Estivo aí señora esperando... alcaldesa, pódeme traer estos escritos ahora mismo. Pasadas as 3. E sí, hai escritos. Por favor, pues tráigamos aquí, por favor. Tráigamos. Pare aquí, E o único que quere chame as oficinas, por favor, e traiga aquí estos escritos. O único que quere facer sempre é paralizar. Paralizar solamente por motivos persoais seus, porque considera que así, paralizando este goberno, que vai a conseguir volver a gobernar. Así non é. Unha oposición constructiva ten que velar polos veciños. Sí. É unha vergonza. Pouco tempo estive na oposición, pero a miña compañera Ana, por exemplo, sei perfectamente, os demais compañeros que estiveron, que os proxectos importantes, as subvencións e para todo que afectase de forma favorable aos veciños e ás veciñas, todo, sempre votaron a favor, xunto con vos. Por qué? Porque é o que hai que priorizar aos veciños, non por intereses partidistas, nin por intereses egoístas e particulares. Vale. Entonces, eu volvo a dicir, pense, eu lanzolle outra vez o guante no sentido de que non teño ningún problema. Se hai algún problema neste plan estratégico, que insisto que o que prioriza nos anos 2023-2024 son as subvencións as que nombrei recentemente, e o resto é para os anos 2025-2026, eu non teño ningún problema aquí en acordar directamente, en modificar o que consideredes adaptar o plan estratégico e votalo, tal e como lles dixen na xuntanza de portavoces. Vale. Señora alcaldesa, eu só me vou a referir á parte que nombrou a señora Ana Doval, porque a parte hoxe renuncia e creo que xa que vostede dixo que ela estuvo na oposición tanto tempo, eu podo dicir que eu, pois, hoxe despedireme dela pois con moito agrado, e para min é unha veciña que traballou 25 anos aquí facendo oposición, axudando os veciños e facendo o seu traballo mellor ou peor, como a todos, pero facendo o seu traballo. E podolle dicir que en este Concello todos os anos aprobaban un orzamento que todos os anos foi votado en contra polo PSOE e polo Bloque, todos os anos. Aprobábanse todos os anos as subvencións e todos os anos sempre non tiñan que vir ao pleno porque estaban recollidas no orzamento, vale? Pero absolutamente sempre votaron en contra de aprobar os orzamentos e de moitas cousas que ao final se demostraron que o que tiñamos era unhos señores orzamentos e o mellor unhas señoras contas. As contas que ano tras ano cumplíamos, o período medio de pago que pagábamos en menos de un mes,
Todo, señora, cumplíamos todo, facíamos todo. Ahora temos un concello totalmente paralizado, pero totalmente. Non teñen un orzamento. Non levan desde o ano 2019. Como non van ter que vir ao pleno para facer modificacións? É que ainda non se deron conta. Pensa vostede que nós llevamos a estar escoitando ademais que culpa da oposición, que somos porque votamos todo en contra. Cando o Partido Socialista en Forcarei falta o primeiro orzamento na historia de Forcarei, xa non falo cando eu gobernei, vale? Falo de cando gobernaron os anteriores alcaldes. Jamais na vida votaron a favor dun orzamento. E xa das subvencións xa non comento nada porque eu creo que quedou clarísimamente reflejado que vostede non quere aprobar as subvencións. Non quere. Vostede non quere aprobar o plan estratégico que imos ter que aprobar. Sabe vostede que imos ter que se non se aproba agora hai que aprobarlo máis adiante igualmente. Vale, déxeme falar. Pois iso é o que ten que facer, aprobalo, o único que vai facer é ralentizar o procedimento. Señora alcaldesa, se vostede considera que este ano era tan urgente aprobar o plan estratégico, que claro que o hai que aprobar, pero había que aprobarlo fai 6 anos, como os orzamentos, señora alcaldesa. Pois tiña que haber empezado no mes de febreiro, en abril, en maio, en junio, en julio, empezar co plan estratégico. Unha vez que chegamos a setembro, non veña vostede ahora co plan estratégico, pode quedar un ano máis. Claro que incumple, pero é un incumplimiento menor. Ese non ten ningún problema. O problema máis gordo é que teño os informes favorables. O día da reunión preguntamos: isto está informado, sí, por asesores, por asesores externos. Pode darnos a copia? No, hasta que este expediente concluso, no. E nós dixémoslle, pois hasta que este expediente concluso cos informes, nós tampouco vamos a opinar. Está grabado, señora alcaldesa. Non, estaba falando de outro tema, non estaba falando de Estou falando do plan estratégico. Estaba falando na xuntanza de outro tema e non estaba falando dese. E volvo a dicir, no plan estratégico... Señora alcaldesa, xa lle dixen que o teño grabado. Pero a mí non me preocupa o que eu non estou dicindo aquí para convencer a ninguén. Nós somos un grupo que estamos traballando, que temos unha responsabilidade cos veciños e temos que intentar ser consecuentes coas cousas. E o que non podemos é, levamos 6 anos advertindo, convoque ben os plenos, non ten que convocar os plenos ordinarios, nin caso, ten que convocar ben os plenos, nin caso, ten que aprobar a conta en tempo, nin caso, ten que aprobar as subvencións. Escoita, non fai caso absolutamente nada. Desfavorable. E hoxe chegou o que? Non, recordo, ya o seu recurso. O seu recurso. Sí, pero xa lle dixen que está no TSJ. Que é estimado. Xa lle dixen que está no TSJ. Usted sigue, porque detrás dese ven outro. Porque detrás dese ten outro. Porque sabe o problema? Que hoxe ven con outro pleno nulo, con todos os asuntos dos plenos nulos. E despois ten vostede a desfachatez de decir que a culpa é dos concelleiros, que presentan escritos, que presentan recursos, dos veciños, botándolle a culpa aos veciños, señora alcaldesa, pero vostede de onde sale? Faga o favor, e teña un pouco de responsabilidade, cos veciños. Póñase a traballar, señora alcaldesa, faga as cousas ben, porque hoxe, quen lle pideu facer o pleno hoxe ás 8 da mañán? Por que non convocou o pleno para miércoles e traía este expediente cos informes conclusos? E traío, en vez de asuntos urxentes, sin porque asuntos nin documentación, viña co nombre. Aprobación do plan estratégico. Quen lle impideu? Quen lle impide? Por que quixo facer o pleno hoxe ás 8 da mañán? Porque non convocou para pasado mañán co expediente concluso. Pudo facer a xunta de portavoces o viernes, que celebramos, nos dixémoslle hasta que este concluso non ten informes, non sabe se é tal, pois hoxe pedí os informes aos asesores externos, aos internos, a quen queira. E cando tuvera hoxe ás 4 da tarde, cando tuvera os informes, poñía convocatoria pleno para jueves. E viña plan estratégico. Quen yo proíbe? Prohibimos yo nós. Puxémoslle nós a fecha. Vostede dixo, venlle ben o lunes ás 9. E nós dixémoslle, sí, o lunes ás 9. E resulta que nos convoca ás 8. Ben,
que urxencia tiña facer hoxe? Cal é a diferencia entre hoxe e o miércoles? En facer este pleno hoxe o miércoles ben convocado, cos asuntos que estén conclusos e que estén todos informados. Cal é a diferencia, señor alcaldesa? Cal é a presa? Vale, respondo a varias cosas que dixo. A pesar de aprobar orzamentos, en todos os concellos hai modificacións de crédito, porque sempre hai cousas, sempre. E vostede sabe, estas sociais tamén. Por logo seguimos outros 6 anos máis. O igual, o que viu hoxe aquí foi unha sentencia que obviamente non se podería predecir. Despois tamén viu responsabilidades patrimoniais que obviamente eso non se pode saber. Desde fai un ano. Son previsións que non se poden facer. Ou a subvención da Rede Natura, que obviamente tampouco se pode saber se imos ter a subvención da Rede Natura. Entón, seguirá, ademais, que estamos neso, queremos aprobar os orzamentos, que seguro que nos votarán en contra, pero, aínda que tiramos os orzamentos aprobados, as modificacións seguirán habendo modificacións. Os extrajudiciais seguirán habendo. Xa lle puxen exemplos de extrajudiciais por 800.000 euros do Concello de Cotobade, de outros concellos que hai. Estamos deseando votar uns orzamentos, aínda que sean contra, señor alcaldesa. Claro. Deseando, estamos deseando. E os vecinos tamén, aínda que sean contra. Logo continúo, o que decía, sabe vostede perfectamente, que os asuntos urxentes non teñen por que estar informados antes. Os asuntos urxentes son urxentes por algo, por algún motivo. Vale, e, polo tanto, despois, os informes perceptivos podense, sabe perfectamente que se poden incorporar despois unha vez aprobado. De feito, os asuntos aquí a aprobar no momento que aprobamos a proposta, queda reflexado que unha vez aprobado se incorporarán os informes perceptivos da secretaria interventora. Sábeo perfectamente. Entonces, nos votamos, non manipule a xente. E despois dinos, é ilegal o que votastes. Non manipula a xente. Señor alcaldesa, por favor. Quere a palabra? A mí Roberto, te habías pedido a palabra? Sí, bueno, eu lamento que o proceder de todos os plenos e que ao final non seamos quen de entendernos e de chegar a cousas que realmente sirvan para os vecinos e para conseguir unha mellor calidade para os vecinos e asociacións por algo que vexo que xa é insalvable e que vai ser así. Eu quero pedirvos de verdad a todos que pensedes nos vecinos, nas asociacións, en todo. Eu pareceme interesantísimo o informe que emiteu a señora secretaria respecto deste pleno. E o que di nel pareceme pois o máis lóxico, o máis razonable, é o que ten toda a razón de ser deste planeta. É que o digo moi claramente, o digo que hai que ter en conta o artigo 83 do ROF, que os puntos que non veñan ao pleno extraordinario, urxente, e que non veñan recollidos, só se poderán aprobar por urxencia. Entonces, a señora alcaldesa ten que motivarnos esa urxencia, deixarse de entrar en guerras tal, intentar chegar a un acordo e intentar conseguir un sí de todos os que estamos aquí a un texto que lle dé para adiante para poder empezar a tramitación, poder empezar a tramitación do expediente, que creo que todos somos partidarios ou entendemos de que sí que ten que haber este plan, ten que haber un plan que rixe todas as subvencións, aquí en todos os concellos do planeta. Eu creo que calquer secretario o informaría nese sentido, é dicir, o máis normal do mundo, pedir un plan, ese plan. Aprobemos ese plan, fagamos as modificacións que creamos convintes, as que non se estén de acordo, as que non sea do noso agrado, e deámoslle para diante como un momento de inicio. Evidentemente, despois, terá que levar todos os informes preceptivos, que os tiña que traer xa, sí, non viñeron, de acordo. Tendes a oportunidade, ten a oportunidade, Rafa, de sacar entre todos para diante un inicio, que as maneiras non son as mellores. E non poden ser. De acordo. E non poden ser as millores. Non poden ser, é a miña pregunta. Poden ser ou non poden ser? Por favor, Alejos, se queres falar, pida palabra. Tampouco se actuou
tan malísimamente porque houve unha xunta de Bastante portavoces Por favor, na cal se levaron por todos favor, os bastante mal. documentos, Alejo, por favor. non interrumpas. Se levaron todos os documentos e do outro lado do que había, da intención que había, de como se iban facer as cousas e das cantidades, que ao final é o importante. As cantidades e a quen van destinadas. Ese é o debate. Estamos de acordo coas cantidades e que nos estamos perdendo por cerros de Úbeda para nada. Estamos de acordo coas cantidades e a quen van destinadas. Que a alcaldía o podía facer de outra maneira. Sí, que tiña que haber os orzamentos. Eu son o primeiro que ten que decir que ten que haber os orzamentos. E, por suposto, que, señora alcaldía, está usted facendo moi mal, non tendo uns orzamentos que solucionen este problema e que non teñamos todo isto día tras día encima da mesa. Dixo un millón de veces e repito unha vez máis. Pero, dito isto, decir, está moi ben explicado no informe de Secretaría, o cal concordo ao 100%. Artículo 83 do RAP. Salvo especial e previa declaración de urxencia feita polo órgano correspondente, o sea, o pleno, co voto da maioría. No, pero que é un ordinario, non un extraordinario. Que lo explique ella. Que o explique a secretaria. Explico luego. Pode aclarar. Pero leo. No, pero que aclare ela. Mira, leo aquí o 83 Pero ten outros ao pé da letra. artigos. Belén, por favor. Serán Pida nulos palabras, os acordos quieres falar. adoptados en sesión extraordinarias sobre asuntos non comprendidos na súa convocatoria, así como os que se adoten en sesións ordinarias sobre materias non incluídas no respectivo orden do día, salvo especial e previa declaración de urxencia feita polo órgano correspondente co voto favorable da maioría prevista no artigo 47.3 da Lei 785 de 2 de abril, a Lei de Base do Réxime Local. Vale. Informe de Secretaría, lo puedes leer, eso que está Por subrayado. favor, poder respetar o orden. Conforme, Sí, eso no lo dejo también para que lo lea. Conforme a Poder leer eso, por favor. conforme Por favor, por conforme ao favor. ROF, conforme Por ao favor. ROF, escoita, Belén, escoita, Sí, Belén. escoito. Conforme ao ROF, podemos aprobar por urxencia, o pleno por urxencia, é dicir, o secretario está informándonos do que hai, e ten toda a razón do mundo en informarnos en eso que xa todos deberíamos saber tamén. Sí, pero, por maioría, podemos sacar para adiante o inicio de solucionar o problema ás asociacións. E será, de tener outro problema. será algo do que todos nos poderemos De ter outro non problema. sei que adjetivo porlle, pero estar contentos. Debemos estar contentos de sacar para adiante e darle para adiante. A pesar de que as cousas están mal feitas, a pesar de que se podían facer de outra maneira, a pesar de que todos os pesares que lle queirades por. Hoxe é o día que podemos sacar para adiante isto. Se isto non sale para adiante, se a urgencia non sae para adiante, escoita un momento, se a urgencia non sae para adiante, este proceso non pode continuar. Hai que volver ao pleno, hai que volver a traer aquí o inicio de todo o expediente e volver... Desde o inicio do pleno dixemos anule este pleno e convoque outro con este punto solo. Mire, por que non votou a solicitud do pleno extraordinario que nos ampara a lei? Que ven hoxe aquí a contarnos milongas? Por que o día que nos juntamos... Isto non é un debate. Cando eu acabe, pides o teu turno de palabra e explicas o que queiras. Eu, cando os demais explicados, procuro estar calado. Temos a oportunidade, repito, de sacar para adiante o inicio dun expediente e facer as modificacións que sexan necesarias, as cales eu escoitei a alcaldesa decir que estaba aberta a todas as modificacións que sexan necesarias. Eu, pola miña parte tamén, estou aberta a todas as modificacións que sexan necesarias e sacar para adiante o inicio do expediente que vamos a ter que sacar en un pleno por urxencia, si de calquera das maneiras. Vamos a ter que sacar en un pleno e por acordo de todos ese inicio do expediente para adiante. Entonces, empecemos a sacarlo para adiante. Fai unha hora que dixen suspenda este pleno e convoco que o pleno. Mire, no informe de Mire, por secretaría. favor. Solo en contestación a él. Un momentiño, por favor, que Vaime pideu expulsar. máis xente a palabra. De todas maneiras, bueno, vostede non pideu a palabra, por favor. Gracias por vos. Volvo a insistir, reitero as miñas palabras, o que comenta o concelleiro tenente alcalde Roberto, pensar en facer o ben para os veciños. Que non sexa un capricho. Solo nós. Un capricho simplemente por querer aprobalo agora e querer esperar e aprobalo máis adiante. Por dicir, isto vai a ter unha serie de trámites.
o plan estratégico e a incorporación de remanentes, os convenios, despois informarase e solicitarase a documentación ás asociacións, daráselle un plazo, despois dese plazo, dende o Concello, imos ter que fiscalizar esa documentación, igual pode haber algún tipo de requerimento, por se falta alguna cousa, tamén hai que dar uns prazos, e o tempo vai correndo. O tempo vai correndo porque antes do 31 de decembro debía estar pagada estas subvencións. Sabedes perfectamente que a incorporación de remanentes tamén ten que ir ao boletín. Entonces, poñere os 5 días de urxencia que hai para que poida publicar a Diputación no boletín. 5 días que a parte urxente que pode tardar. Para este pleno e convoque un extraordinario urgente. Isto é o de sempre, vos non facedes o vosso traballo, quedades sin plazo, e nós temos que vir ao pleno licitar, temos que vir ao pleno licitar. Pero onde está o traballo? Pero onde está o traballo? Se tuvestes que vir ás 7 da mañán para poñer a traballar a impresora para que vos dera tempo a darnos 4 papeles, joder. E vindes ao pleno intentar trasladarnos a nosa responsabilidade, o voso traballo non feito. E dalle con gelín. E Belén Cachafeiros, dalle con Belén Cachafeiros. Ten obsesión comigo, Bueno, señor alcaldesa. procedemos. Llevo una hora esperando que me conteste las preguntas. Votamos vamos a continuar. No me va a contestar porque cambia los puntos de la orden del día. Procedemos a Usted los cambia y se acabó. Procedemos a motivación da urxencia, o Ay, qué cal vergüenza. xa comentei antes e volvo a reiterar. Vale, o plan estratégico de turismo, tal e como acabo de leer do informe do Instituto da Sanidade Interventora, é obrigatorio e pode ser desfavorable o informe se non o temos o plan estratégico. Entonces, Eu pedín a palabra varias veces e non me dou. Entonces, aquí o problema todo, dentro daquel pleno, un dos dixo que non separaba as cousas. Se naquel pleno se aprobase, estaba o problema resuelto. Pero usted e máis o señor Roberto, estes dous chavalas que son tan bonachos. Non ten a palabra. O plan, a motivación da urxencia do plan estratégico que, volvo a dicirlle, primeiro vamos a votar a urxencia, se non sai a urxencia, xa non podemos votar o plan estratégico. Eu volvo a dicirlle que poño nas súas mans que se poida adaptar como que irades o plan estratégico para conseguir o voso voto a favor. Vale, e volvo a insistir que é urxente porque temos que asignar os trámites. Está con a mano levantada. Sí, normal. Sí, porque non falou nada. Eu tampouco, perdona. Ou todo ou nada. Grazas, alcaldesa. Vamos votar unha urxencia. Unha urxencia que en xaneiro, en febreiro deste ano, en marzo, non sei, está aquí na sala, Tino Novoa, pode corroborar aí no París, preguntoume como concelleiro se iba a cobrar o do ano pasado. E claro, dixen, mira, non vas cobrar porque volven os remanentes á caixa, non cobraron antes do 31 de decembro e volveron os remanentes á caixa. Claro, a urxencia non debe ser tanta urxencia se o deixamos para setembro outra vez deste ano e podendo haber cobrar asociacións que están aquí, máis as AMPAs, evidentemente, xa o ano pasado. Puderon haber cobrado o ano pasado, pero xusto hai un ano, tanto o 7 de setembro como o 22 de setembro, por levar 2 puntos de 35 puntos que non deberían haber ser votados, deberían haber sido excluídos como soldos, pois perderonse demasiadas cousas, evidentemente, Camiño de Mercellas Margalán, AMPAs, asociacións, todo iso. Agora víndanos con urxencia. Urxencia e gracias, non? Claro, gracias polo voso voto negativo ou positivo e vostede ven a venderlle a asociacións o 9 de setembro que seguramente vayan cobrar grazas a vostede. Claro, deberían... Aquí estamos facendo un traballo importante. Podo seguir? Podo seguir, alcaldesa. Claro, pode vender eso ás asociacións, pero as asociacións deberían ter claro que se non cobraron xa o ano pasado foi grazas a vostede por non haber sacado eses puntos.
E claro, sentímonos agora como que forzados a dicir non, porque non é urxente. Non é urxente cando se deixa todo para o último momento. Agora vennos que os prazos, evidentemente, claro que hai os prazos, hai os trámites, hai unhas alegacións, xa hai, 15 días, bla, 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 bla. Todo eso pode saber ou non, pero non é tan urxente se o deixamos para este mes, señora alcaldesa. E non, xa non máis no plano persoal. Grazas por decirme onte que a maioría de 11 son 6 votos, xo sei. Vostede ten claro tamén, non? Non sei que quere dicir con eso. No. Vostede sabrá. Non sei que me mandou onte. Isto non sei adiante se non hai unha votación a favor, obviamente. Claro, E por claro, eso claro. se fixo a xuntanza con todos. Correcto. Eu creo que tanto ustedes como a Roberto ten que saber ter claro eso, verdade? Vale. A eles eu expliquei onte domingo, que tuvemos todo un ano para falar, verdade? Vostede, como parte do goberno, tamén ten que saber, non? Todo un ano para falar, non? Non poden pretender agora intentar forzarme ou coaccionarme por vosos comentarios ou con reunións insípidas a que aprobe algo por urxencia que debería estar feito xa hai tempo, como son outras cousas moito máis importantes, sin menospreciar ni moito menos asociacións que teñen que cobrar. Claro que sí, que hai que fazer as cousas ben, claro que sí, en tempo e forma a poder ser. Non vir agora a forzar nada. Grazas. Eu creo que está todo explicado, non? Bueno, é unha pena que se aplauda que non se vaya a aprobar o plan estratégico, pero bueno, cada un ten as Non súas... estou dicindo que facer as cousas ben. Hai que facer as cousas ben, creo, O traballo... E hai unha pena vostede... Agora se fixo ben. Bueno, se non, se aquí hai impedimentos, porque aquí depende, aquí estamos todos. Depende de nós O pleno é todos. importante? Depende de nós Agora é o todos. pleno importante, logo. Sempre foi o pleno, sempre foi o pleno. Vamos a ver. Depende do pleno o sacar adiante as cousas ou non. Señora alcaldesa, podemos votar. Cada un ten a súa responsabilidade. Pero iso non o dixo Antonio nas asociacións. Pareceme moi triste. Podemos votar. Aí está. Vale, Ahora votamos queres votar. entonces Non queres a explicar nada motivación da ausencia do plan estratégico que, bueno, que xa motivei que neste caso é determinada pola tramitación administrativa obrigatoria e urxente que hai que realizar por ser de especial interés para garantizar o funcionamento das asociacións deportivas e culturais que contribuen ao desenvolvemento económico e social do municipio coa súa actividade. Votamos a ausencia, votos a favor. Votos en contra. Non queda aprobada a urxencia, por lo tanto non se pode debatir o plan estratégico. Cambio de nome do Colexio de Soltero de Montes. E a motivación da urxencia que queremos que se aprobe no Consello da Xunta antes de que acabe o centenario é un tema de trámite no que a secretaria non ten que informar. Votos a favor da urxencia. Votos en contra. Pois tampouco se aproba e tampouco se pode seguir adiante co expediente a través do pleno. A continuación, querida Ana, Ahora sí interesa. bueno, Una orden del día, vamos dar conta da renuncia do cargo da concelleira da Corporación Municipal de Forcarei, dona Ana do Valfraí, que por motivo de conciliación das labores e dedicación propias de concelleira do goberno local con compromisos e motivacións laborais e persoais vese obrigada a renunciar ao cargo de concelleira e do Grupo Municipal Socialista de Forcarei que ven exercendo desde a súa toma de posesión na sesión constitutiva da Corporación Municipal celebrada o día 17 de xuño de 2023. Por exposto solicita que, tendo por presentado este escrito e por feitas as manifestacións do mesmo, se proceda aos trámites establecidos no ordenamento xurídico para que sexa aceptada e tramitada a renuncia
ao cargo de concelleira do Concello de Forcarei e que se proceda a que o Pleno da Corporación Municipal sexa informado e acepte a presente solicitude de renuncia e que a continuación se declare a vacante e traslade certificación de acordo á Xunta Electoral Central. Bueno, pois quería dedicarlle unhas palabras. Neste momento, quero dedicar unhas palabras a miña compañeira, palabras de agradecemento. Ana merece o recoñecemento de toda a corporación e de toda a veciñanza polo seu intenso traballo. Hai que ter moito valor e moito amor por esta terra para dedicar 25 anos da túa vida a este concello. Moitos loitando dende a oposición e os últimos traballando dende dentro do goberno municipal. Grazas, Ana, pola túa dedicación e polo teu esforzo durante décadas para conseguir un concello de Forcarei mellor. Pasaches todas as fases. Fuches concelleira na oposición, fuches candidata e tamén membro destacado deste goberno. Grazas tamén pola túa amizade e pola túa confianza, por propoñerme como candidata para presentarme na alcaldía e por ser equipo. Conseguimos. Grazas por teu entusiasmo e por sumarte sempre na organización e defensa de calquera iniciativa que axudara a mellorar a vida das persoas. E gracias de antemán, en nome das compañeiras e compañeiros, pola túa implicación e cariño, porque aínda que agora deixes de ser concelleira, non abandonas o equipo e sabemos que seguirás traballando por este Forcarei que estamos construindo. Moitas gracias. Bueno, eu tamén quería sumarme o noso grupo, vamos, se falo en nome de todos os compañeiros, sumarnos a esas palabras. É certo que levas moito tempo en política e, bueno, xa conoces, pasaches por unha parte e por outra. A verdade é que che desexamos o mellor, vale? Esperamos poder compartir contigo en calquer momento polo pobo pues, un café e que a vida ahora te relaxes con menos cargas e responsabilidades. Gracias, Ana. Sí, por parte do Ana tamén queremos agradecerche todos estes anos, onde se nos conocemos de hai moitos máis que da política. Suerte na nova etapa e felicidade. Sí que me gustaría decir que quede en acta, antes de que se despidan de min, quero que quede en acta que de poder haber votado, eu votaría a favor de que o meu colexio pase a chamarse Avelino Cachafeiro. Espero que antes do 31 de decembro o meu colexio, o Colexio Público de Esnoutelo de Montes, pase a chamarse Avelino Cachafeiro, como aprobastes en Consello Escolar, Robert, como estuvemos intentando este ano, e tamén, por encima de todo, que antes do 31 de decembro as asociacións que tanto fan por Forcarei e coas que, ademais, tanto participamos, pois que tamén cobren e que tamén se aprobe o plan estratégico de subvencións coas medidas impulsadas, porque por encima de todo, para min, están as persoas. Darlle tamén gracias a Verónica por darme oportunidade estes anos desde outra faceta diferente á da oposición, de facer cousas. Me vou coa gratitude de toda a corporación municipal, de toda a veciñanza. Quero tamén que conste en acta o meu agradecemento aos funcionarios e funcionarias locais, especialmente aqueles que, bueno, pois que me tocou traballar máis con eles e que sempre tuveron comigo unha actitude de lealtade e de respeto, sempre yo agradecerei. E, bueno, pois ahora desde a miña faceta na rúa, pero tamén desde a miña especialización, quedo a disposición da corporación, especialmente da alcaldesa de Forcarei, para todo o que eu poida aportar. E, bueno, como decía antes Belén, eu me quedo con que nos vemos nas rúas, que é onde suceden as cousas importantes, non nas redes ni nos plenos gravados. Moitas gracias a todos, sí. Bueno, María Pita, María das batallas,
Levante leite, un frol por cada bala, unha cunca de leite arrebuxada en neve para que che cura a sede mortal, varona desta patria, queimada no peito, María das batallas, bueno, ideal para ti, dona Ana do Valtraí, 25 anos de servicio como concelleira da Corporación Municipal do Concello de Forcarei. Pago che entrega entón tamén. Moitas gracias. Detalle. E moitísimas gracias, de verdade. Moitas gracias a todos. No pasa nada. Moitas gracias, José. Cuidado, que no vaya a caer. Bueno, señores, siento, tengo que marchar. Vale.